Impulsar o sector náutico-pesqueiro e a comercialización dos produtos do mar é o obxectivo da colaboración que vén de renovar a Deputación coa Fundación Expomar. O organismo provincial achega 10.000 euros destinados ás actividades organizadas pola entidade mariñá, que son un escaparate de primeiro nivel para dar a coñecer a riqueza de recursos da provincia. Esta colaboración recóllese no convenio asinado polo presidente da Deputación José Tomé e o da Fundación Alfredo Llano. No encontro destacouse o papel que representa o traballo da entidade para contribuir ao dinamismo da economía da Mariña e do conxunto da provincia. De feito, Expomar e Produart, organizadas pola Fundación, son dúas citas que xeran novas oportunidades de negocio que favorecen o crecemento do sector pesqueiro e do turismo náutico. Nas dúas feiras, que este ano tiveron que celebrarse de xeito telemático por mor da COVID-19, participan profesionais do mundo da pesca para dar a coñecer as últimas tecnoloxías e as innovacións relacionadas co sector. En ambos casos, compleméntanse con xornadas técnicas e encontros empresariais nos que se analizan os problemas da pesca e se aportan solucións.